Boa tarde, xente. Aquí estamos un día máis con un novo episodio xa ou capítulo desta serie do Mes da Ciencia en galego a través desta ferramenta do IGTV da miña conta de Instagram xa fechando esta terceira semana deste mes de novembro, mes por excelencia da ciencia. Xa sabedes que de luns a venres trasladamos a esta ferramenta do IGTV ao audiovisual eses fíos con eses chíos que resumen as principais entradas máis vistas, máis lidas, sorteos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de lectores, visitas e ou comentarios para, dende ese xeito amador, con tanta motivación, tanta ilusión, tanta paixón, dar apoio pulo a todas as actividades, estas propostas, estas programas de divulgación, promoción ou difusión da ciencia, tanto a nivel das bibliotecas galegas a que se escreve, conta, de fala ou divulga en galego, dos centros de ensino, das organizacións, institucións, asociacións que levan a cabo a semana pasada, a Semana da Ciencia, o Día da Ciencia, agora a Noite dos Investigadores. Mañá tedes a Asociación BCN Inspiracy, unha actividade online na que moitos divulgadores divulgarán os seus coñecementos, tanto que fan os laboratorios profesionais, técnicos ou centros de investigación ou centros organismos públicos de investigación, como da ciencia cotiá, que estamos a ver todos os días, a ollar todos os días, pero que non coñecemos moito das cousas que están a acontecer. Na semana que ven tamén dentro do portal de ciencia, de noticias e divulgación científica, xunto con o Concello de Pontevedra, levarán a cabo tamén unha semana da ciencia para fechar este mes con moitas actividades, moitas propostas que agardemos que as circunstancias desta pandemia permitan que poden ser presenciais e no outro caso pois online sexan visibles e todo un cheguen ao maior número de persoas ou sociedade posible. Hoxe neste vídeo número 15, o vídeo máis bonito da serie, o 15º, falaremos desa entrada, o artigo que dediquei dun xeito semellante a ese filme dos Guardiáns da Galaxia, as Guardiáns do noso binomio apetito saciedade, dese apetito mal chamado, porque según as Reales Academias das Linguas, nos seus dicionarios, apetito ten un significado diferente a fame. Fame sería unha necesidade fisiolóxica de inxerir alimentos, fronte ao apetito, que sería unha preferencia por un alimento preciso ou concreto nun momento dado, pero que solemos empregar apetito, non fame, para falar destes centros de regulación dese apetito fronte a esas saciedades, eses estímulos que recibe o noso cerebro por parte do noso organismo cando estamos cheos, cando estamos fartos, cando non precisamos inxerir máis cantidad de alimentos. Ainda que se fala dun sistema central, é un sistema periférico de control dese apetito e desa saciedade, o verdadeiro ordenador central que controla todo é o hipotálamo, esa rexión no centro do cerebro, que non só atoparemos os diferentes núcleos onde estarán as neuronas do sistema central de regulación, senón que tamén aí chegarán esos estímulos e enviará as sinais aos diferentes órganos para que expelan as diferentes hormonas que forman parte do sistema periférico. Tenemos aquí neste apuntamento, pois, este sistema central, esas partes do hipotálamo. Temos pola parte orexigénica, que orexis ven de apetito, o núcleo arcuato, onde temos as dúas neuronas principais do apetito, que controlan o apetito, que son a NPI e a GRP, e logo polo outro lado tedes aí os núcleos ventromediais e paraventriculares tamén presentes nese hipotálamo, que forman parte dese lado anorexisénico. Anorexis aquí refírese a saciedade, que temos aí as neuronas POMC e CARP, que serán as que se encargarán de controlar a nosa saciedade. Vedes que ten máis, quere dicir que as neuronas NPI e GRP se activan cando estamos en estados de xaxún prolongados para favorecer o estímulo do apetito, e no caso das POMC e CARP serán máis activas cando fixemos xa unha ingesta ou estamos en post-ingesta. E logo, no sistema periférico, temos esas hormonas que tedes aí as do apetito,
a única que temos como orexia xénica é a grelina, e logo dentro das anorexias xénicas ou que controlan a saciedade temos tres máis importantes, a leptina, a insulina e o péptido I36, non? Ben, pois, decirvos, aínda que vedes aí, logo temos aí as funcións sobre as que repercute cada unha delas, falaremos máis concretamente delas. A primeira delas é a grelina, que coñeces tamén como hormona da fame, que se sintetiza a nivel do noso estómago, espérese a través del, cando a ingesta de alimentos é pouca, cando detectase que hai pouco alimento no noso estómago, envíase unha sinal ao hipotálamo e se dille ao estómago que espela a grelina, coñecese que participa nesa activación desas neuronas orexixénicas, esa NPI, a GRP, é inactiva as outras, as PMC e MyLASCAR, favorecendo así o apetito, a sensación de apetito, a aparición da fame e inactivando o estímulo da saciedade. É moi importante esta hormona, é o xen que codifica a súa posible modificación ou alteración nas persoas con obesidade mórbida, sobre todo nas persoas que padecen un síndrome, que é o síndrome de Prader-Willi, que tamén foi unha entrada que escribín no meu blog, que aconsello vos que mergulledes e busquedes vídeos e documentais desta xente que padece, porque teñen disminuído ese estímulo de ser capaces de detectar a saciedade de cando están fartos e cando están cheos, non coñecen a dor e poden chegar a morrer de enchentas de farturas porque teñen moi desenvolto esa sensación de apetito e de fame, de aí grande importancia. Esa hormona grelina, ademais de favorecer ou inducir a termoxénese, o maior gasto desa lipolise do tecido adiposo branco, o tecido graxo branco, tamén favorece a liberación da hormona do crecemento e tamén ten unha certa función na reproducción ou na motilidade gastrointestinal. E logo tedes, polo outro lado, as orexixénicas, as que controlan a saciedade, a máis importante é a leptina, que se atopa no tecido adiposo branco, é dicir, canto a máis graxa detecte neste tecido, máis será a síntese desta hormona e maiores espiridades dende estas rexións, tamén se espirirá canto maior sexa a cantidad de alimento que nos inserimos, e activará, neste caso, as súas hormonas deses núcleos ventromediais e paraventriculares, orexixénicas, a PMC e a MyLASCAR, e inactivará as orexixénicas do núcleo 4, a NPI e a GRP. E decir que esta hormona, se a grelina é a da fame, poderíamos decir que esta é a da saciedade. Entedes aquí apuntado un xen OB que se está modificado, este xen dá lugar a problemas de obesidade mórbida, típica imaxe dos dous ratiños, un deles co xen OB modificado, que é moito máis grosso, moito máis gordo, que tamén repercute nos problemas da reproducción, na motilidade gastrointestinal, na apnea do sono e na correcta funcionamento do noso sistema de acumulación de graxas. E logo temos a insulina, que é ben coñecida por todos, que se atopa en niveis baixos, non sintetiza correctamente por esas células de Langerhans do páncreas, dá lugar a unha diabetes tipo 2 nos adultos, ou diabetes tipo 1 se xa foi conxénita, xa se naceu con ela, e que parece ser que xunto coa leptina, porque favorece os niveis altos de insulina, niveis altos de leptina, as hormonas que controlan o estado da adiposidade do noso organismo. E isto é importante no caso das persoas con hipoglicemias reactivas, que tamén fixemos unha pílula ao respecto, porque niveis altos de insulina en sangue continuados no tempo poden dar lugar a lipoxénese, tedelo aí apuntado, é dicir, a produción de graxa que non é boa para o noso organismo e que dá lugar logo a problemas, non? E logo temos o péptido I36 que espélese nas células distais do intestino grosso cando se inxeriu ou se consumiron alimentos moi calóricos en grandes cantidades e atópase nos niveis máis altos a nivel sérico 2 horas pos ingesta, como cando temos que medir as glicemias
no caso das persoas diabéticas, aí atoparíamos os niveis máis grandes. Neste caso, non hai ninguna sensibilidade que detecte ninguna alteración no, na súa función. E xa para rematar, como ben sabedes, venres toca dedicar unha recomendación literaria de ciencia en galego, neste caso, A que altura está o ceo, de Jorge Mira, María Canosa, con unhas ilustracións de Dani Padrón preciosísimas. Non sei se vos las podo ollar, porque vou co tempo xusto, pero preciosas, pareceme como moi, moi, moi explicativas. Consta de 6 capítulos, se non recordo mal. Deixadme un momentinho a ver se podo consultalo. Estou pendendo do tempo porque non me podo pasar os 15 minutos. Fixen o máis resumidinho que puide. Acho que sí, que son 6, cun prólogo, máis un epílogo, máis un apéndice. Está moi interesante, o recomendaría yo a calquer rapaz a partir do primeiro de ESO, de 13-14 anos. Porque hai moita historia da ciencia, de como se fixeron as primeiras medidas da Terra, da distancia á Lúa, da distancia ao Sol, con esas maravillosas ilustracións de Daniel Padrón, reivindicación das mulleres, dunha delas máis importante que determinou a que agora non me acordo o nome, pero acordareime, de Harriet Leavitt, creo que sí, da teoría de Einstein, do cura que tamén era Lemaitre, de loucura con Einstein, a teoría da relatividade, o Big Bang. É un repaso ao longo da historia de moitísimas cuestións da física, da astronomía e demais, e que no final tamén atoparedes nese apéndice moitas respostas a moitas preguntas que poden xurdir, e a resposta a pregunta do libro tedela na derradeira páxina. Un libriño de 130 páxinas, como moito, moi recomendado para toda esa rapazada. E grazas a Jorge Mira e María Canosa, Editorial Albellos, sobre todo a Biblioteca Pública Galega da Coruña, por prestarmo e por disfrutar del. Deixo o vídeo ata aquí, por hoxe, vémonos na seguinte, na próxima semana, de calor!